Imos ata Mazaricos. Imos falar dun proxecto, dunha proposta innovadora, e a verdade que moi innovadora. Unha granxa de Mazaricos está traballando en transformar o xurro das vacas en boliñas de abono. E, bueno, é unha iniciativa innovadora na que detrás da que están Alejandro Moure e Sabino Domínguez. Que tal, Sabino? Moi boas. Hola, boas. Que tal? Alejandro, que tal? Moi boas, como estás? Ben, esperando, ben. Bueno, queremos que nos expliquedes un pouco de que vai este proxecto, por que tan innovador. Sabino, ti, tes a tua explotación gandeira aí en Mazaricos, non? Sí. En que lugar exactamente? Cantas un pouco que tamaño ten a explotación? En Abeleiras. 130 en Ordeño. Bueno, é unha explotación así considerable, non? Digamos, podemos decir de tamaño medio. Medio, sí, medio pequeno. Bueno, de tamaño medio. Alejandro, ti eres o que veo a liar un pouco aquí a este home, a Sabino, non? Sí, bueno, a verdade é que a min coñécenme na zona, Mazaricos, Santa Comba, Trazo, Tordolla, Valdodubra. Hoxe marcho ahora mesmo con Boca da Silleda, tamén en Lugo un pouco, o sea que sí, eu cando empecé a contactar con a ganxa dicía, mira, quero montar esta historia, e a verdade é que foi Sabino, dixo, tiña aí un estable, ofreceu-no, e estamos con Sabino ahora 100%. Bueno, Alejandro, pues contanos ti en que consiste para que o entendamos, que non estamos afeitos no sector, non, do gando, etcétera, que é o que queredes facer e por que, cales son as ventaxas deste sistema? Sí, a ver, vamos a ver. O sistema diseñouse pensando todas as sinerxias posibles que ten na granxa, vale? Para facer o mellor uso posible dos recursos e abaratar os costes, vale? Entón, o que se trata é de facer un proceso de termocompostaxe do purín no que se valoricen os gases auxiliados e que, ademais, se teña en conta o uso de aditivos do xurro, é dicir, unha parte do xurro procesaríase por medio do equipo que temos e outra parte pois aplicaríase sin procesarse polo equipo, porque é como se está actualmente pedindo máis na normativa, vale? É dicir, na normativa de XXX, que ti podes aplicar xurro hasta unha certa cantidade, pero máis alá desa cantidade non o poderías aplicar sin procesar. Claro. Entón, basease neso. É dicir, que colles procesades e facilitades tamén así que se poda botar, non? Nos campos, nas leiras. Sí, mellores, o sea, o que se trata de lidiar con ese problema de contaminación de nitratos, vale, porque ahora hai zonas vulnerables a contaminación de nitratos. Non me vou poñer en un modo guerrero aquí na radio, pero bueno, hai moitos, agora promóvense o uso a creación de plantas de digestión anaerobia, e eu son un experto no tema. A planta de digestión anaerobia é un elemento magnífico para producir enerxía, pero non está diseñada para lidiar con nitratos, e máis se os promotores pois teñen outros intereses, porque están chegando, están pedindo purín de 15.000 vacas, cando que tiñen que facer é tratar o exceso do purín, entendes? Non querer facer un negocio fantástico ou pegar unha mordida grande. Vale, entón, a nosa tecnoloxía está enfocada en lidiar a ese problema. Nós non queremos facer aí un supernegocio, non. Nós queremos lidiar co problema do nitrato. Iso é o que facemos nós. Centrámonos especificamente en lidiar con ese problema. Ademais, dar unha fonte de ingresos adicional ao gandeiro. O gandeiro estaba vendendo o litro de leite a 50 céntimos, 60 céntimos. Pois ele tería unha fonte de ingresos adicional. Vale, para poñer ese xurro estabilizado no mercado, para que outros agricultores o puderan usar. Claro, bueno, pues é unha fonte, como dixo, unha fonte de ingresos maior, é dicir, os residuos que temos da produción leiteira, pues sacarlle tamén o seu rendemento. Sabino, ti cando che veo a Alejandro che contou todo isto, foches de cabeza, dixeche que sí, inmediatamente. Hombre, claro, sí. Estáse vendo que en varias zonas de Galicia está habendo problemas serios cos nitratos, e nos, aparecimos unha solución así caída da manda Alejandro, pois aceptamos ao instante, vamos. Tiñas unha nave e aí, pues estades facendo un pouco, digamos, utilizando un pouco de laboratorio.
Sí, tiñamos un establo antigo, vello, bueno, estaba, digamos, abandonado, en comillas, e, bueno, entonces aí se aproveitou para poñer aparatos e, bueno, un pouco experimentar o que é o sistema, ¿no? Claro, e todo este proceso, digamos, é moi complicado? A ver, No, complicado. Vamos a ver. No, como expliquei eu, o proceso busca todas as sinerxias, é un proceso natural, microbiológico, vale? Non se tratamos de cubrir a legislación. A legislación dinos que polo menos o purín nese proceso de compostaxe biolóxico debería estar 3 días a 70 grados, vale? Este é o mínimo de tempo, non podemos acelerar máis, vale? Se baixamos a 55 grados centígrados xa botaríamos 2 semanas, ou a 65, 5 días, vale? O sea, que non é un proceso complicado, bueno, é un proceso que se basa nos principios básicos da biología, é un proceso que se basa en capturar os gases de efecto invernadoiro como se está pedindo para lidiar con os problemas de efecto climático, para aumentar a economía circular. É un proceso que a mí me costou anos pensalo e leválo adiante. E eu xe te digo unha cousa, eu xe teño andado por moitas granxas, e non era capaz de meterlle aos gandeiros, pero agora, cando chegaron as zonas vulnerables a contaminación por nitratos, eu dixen, agora meto-yo, porque se me estaba enterando de que había promotores das plantas que estaban andando por aí. Entón, eu agora foi cando dixen, agora é o momento. Pero isto xa tiña moi pensado, moi pensado. É dicir, que o proceso xa o tiñas en mente. Isto estáse facendo en outros lugares? A ver, vamos a ver. Aquí a clave está en facer o stripping do nitróxeno amoniacal. É dicir, se tiña nunha fermentación que pode ser aerobia ou anaerobia. Se é anaerobia é a fermentación que produce o biogás, vale? Entón, nesa fermentación, o nitróxeno orgánico, calquera nutriente que este en forma orgánica vaise mineralizar, vaise convertir en unha forma inorgánica, máis disponible para as plantas, vale? Pois o que se trata é de volatilizar ese nitróxeno. Estou respondendo á tua pregunta, porque me estás preguntando se eso se está facendo en outros sitios. A resposta é que sí. A nosa diferencia é que nós estamos empregando un axente para capturar ese nitróxeno amoniacal moito máis seguro, que normalmente se empregaría o ácido sulfúrico. Cando eu digo ácido sulfúrico a persoas como Sabino ou outras gandeiros, botan a man á cabeza, claro, porque pensan que é un material moi, é certo, é corrosivo, pero ao final produces un fertilizante de grado industrial, o nitrato o sulfato de amonio, vale? Quer decir, nós non usamos o ácido sulfúrico, nós usamos un que é moito máis seguro para os traballadores, vale? Pero quero decir que é unha tecnoloxía que xa se está empregando de outra maneira. Os intereses que teñen, ao mellor non se centran en mineralizar ese nitróxeno orgánico e nitróxeno amoniacal, centrase, bueno, pois ao mellor en producir biogás, por eso nós nos estamos centrando en dar resposta ao problema dos nitratos. Claro. Bueno, pois está ben. Sabino, coa pasión que fala este home, claro, quen lle di que non? Hombre, claro. Non convence a calquera, vamos. No, el teno claro, fala con pasión e realmente é así. O sistema funciona. Vos estádelo usando xa? Sí, non está en, digamos, en unha forma masiva, total, claro, decir, pouco a pouco, experimental, claro. Pero sí que se usa así. A mí me gustaría dicir unha cousa, pero sí, nada, adiante. Eu é verdade que estou moi agradecido a Sabino, porque eu xe digo, teño contratado con motivadeiros, e é verdade que algún me ten dito ou en Silleda, onde vou agora, ou outro en Abaña, me ten dito, sí, para tener 5 e tal, e a verdade é que desde, eu xe digo, eu levaba con esta historia moito tempo, e desde que me puxo en contacto con Sabino, Correo Gallego, a televisión, agora vos, eu dou moitas gracias, porque a verdade é que dame aire para continuar. Bueno, pois aí continuaredes, máis ou menos manexas uns plazos nos que poderedes ter unha produción industrial para poder vendelo, para poder utilizalo dunha maneira un pouco máis profesional, digamos. A ver, vamos a ver, eu xe explico aos socios, vale, vamos a ver, aí o sistema, non quero sonar como capitalista, pero nós para axudar a xente tamén temos que ser capaz de manternos a nós mesmos. No, claro, o negocio é un negocio. Por exemplo, fomos reciente, esta semana pasada fomos ca Fundación Juana de la
Juana de Vega, sí. a unha formación en Cataluña que era así de agricultura regenerativa, e tamén falaban do modelo de negocio. Eu efectivamente, a mí me gustou que se incluíra eso na charla, porque ao final a economía tamén é relevante, non? Entón, eu se explico aos socios, nós, para producir sacos de xurro estabilizado, granulado ou sin ser granulado, estamos a disposición neste momento, vale? É dicir, poderíamos chegar a saturar o mercado, vale? Agora, tamén gracias a Sabino, estamos falando con inversores para aumentar a escala e darlle outra visión, que sempre se aprecia a visión de outras personas. Bueno, pues aí está en todo ese proceso que poñer en marcha, pues evidentemente este proxecto innovador e que bueno, pues nace tamén aquí na Costa da Morte. Oye, pues parabéns aos dous, que funcione ben, que sexa así como decides, e que vaya adiante, porque isto pode xerar unha industria importante aquí na zona. Somos, digamos, a comarca, a zona donde máis leite se produce, así que entendo que para o voso produto tamén somos a zona en donde máis materia prima ides a topar. Sí, posiblemente unha das mellores zonas para probar todo isto. Efectivamente, en Galicia producimos o 40% do leite total que se produce en España. E deberíamos ser pioneiros en gestionar o xurro. Ademais, falamos de que cada vez hai menos xente que vai a quedar na agricultura, pois o que tratamos é de aumentar a economía circular. Eu mismamente, que eu botei bastantes anos en Inglaterra, eu son doutor en enxeñería pola Universidade de Lancaster, en Reino Unido, eu ali en Inglaterra teño enseñado a rapaces de bachiller a construir este equipo, porque eu teño, entre outros másteres, teño un máster en educación, e a mí gusta moito o aprendizaxe baixado en proxectos. Eu lle trato de explicar aos pandeiros mismamente que a operación deste equipo non necesariamente ten que ser unha persona, pois, que quere de moito perfil, pode ser de moito perfil, biólogo, enxeñeiro, sabes, para seguir desenvolvendo e mellorando. Claro. Bueno, pues o dito, que vaya moi ben e que triunfades con esta idea de Mazaricos innovando no sector da industria gandeira. Sabino Domínguez e Alejandro, graciñas por atender a nosa chamada e bueno, xa nos iredes contando como avanza todo este proxecto. Efectivamente, moitísimas gracias por cubrir o noso tema, que isto nos axuda, e bueno, xa estamos avanzando, pois eso, con inóculo microbiano para unha mellor degradación do esterco, entonces estamos tocando xa outros temas. Gracias. Un aperto aos dous. Moitas gracias. Un saludo. Hasta logo. Chao, chao. O Agro, patrocinado por Ceregalia.